E este traballo, o facían basicamente mulleres. Entre que se sementaban e se facían, despois cando cheguemos a exposición, os vestidos, ou en todo caso, pezas de roupa, ben para casa ou para as persoas, casi pasaba un ano. E, polo tanto, nos parece moi importante, desde o Centro Cultural, dar a coñecer esta actividade tan importante para que sepamos un pouco como foron nosos antepasados e tamén para entender mellor por que estamos como estamos e como somos. Pois esta planta, me supoño que algo xa teredes estudiado en Marcole, os olles andarían a outras cuestións e se todo facendo. Unha vez que crecían, que como mínimo tiña que ter 30 centímetros e chegar a casi en metro, dependendo do tipo de niño que fose, por lo menos aquí, había que arrigar. E para arricalo, non se podía facer de tan sencillo. Ella mira desde aquí. Había que arrigalo coa raíz e sin romperlo. O sea, que había que coller por la parte de abaixo, como despois miraremos, tiña o liño por aquí, e a gramatoria o que facía era bater o liño para que? Para quitarlle a parte máis leñosa como tal. Eso era o que se utilizaba a gramatoria, non? Ben, agora si podedes vos afinades así como para aquí, esta parte. Para quitar esta paña, porque isto sinceramente non se utilizaba para facer vestidos, porque absolutamente todo utilizaba. Isto, pois, o mellor para os animales, porque comer os animales, ou para facer xerrar, que non para. Ben, pois eso era a tasca que, como vedes, está representado ali naquel cadro pola muller que está sentada e vai pasando, insisto, para que lle vaya caindo a paña cortada. Ben, conseguíase algo máis bruto que isto, como tal, pero ainda non era suficiente, pois, para facer os vestidos. Espadelar, veña, que máis? Pois veña, ide probando, pero así unha semana entera. Non mala hora o minuto. Tes? Ti miras isto que ten unha especie aquí de fío, e ti miras aquí que tamén está rebaixado, verdad? Pois, tes que afinar, arrima un poquinho máis, aí. No dedos non vale, Ben, pero primeiro, estás mal situados. Tens que situarte de frente, así. E despois, o que lles dix ao teu compañero. Co bisel ese que ten, arrima máis. Cuidado, que te vas a pegar por baixo. É fácil quitar a... Os que fixeches, é fácil quitarlle a paña? Ah, pero mira que temos un montón aí atrás, Así que a ver... Ben, en todo caso, se despois os profes queredes un poquinho máis, digo, porque temos máis seguridade. Bueno, despois vades outra persona e como te comunicar. Digo, que se non temos tempo, vai vir outro. Vale? Ben, bueno, deixades iso. O último, non é... Isto que vemos aquí púxose junto con esta evolución porque os primeiros utensilios que non sabemos de cando están datados, hai que facer a prova por carbono 14 en todo caso. Isto, digamos, é o máis antigo de todo o continente.
Conforme foi pasando o tempo, tede en conta que isto, por exemplo, o facían as mulleres entre aspas no seu tempo libre. Non descansaban, aparte de atender os animais, o campo, a casa e outras cosas, cando teóricamente descansaban, guiaban. E daí nacen muitísimas cancións. Amén. Inclusive un grupo que lle chaman a fiadei. Amén. E isto que vedes aquí, estas tres pezas, pero separarnos un pouco, facer un semicírculo, facendo así. Están semicírculos. Temos un camión de niño de atrás, despois sacamos por aquí. Pero moi bien. Que se levaba e os nosas avós non estudiaban. Deixamos dúas mozas que están aquí, seguimos despois, se queredes, quedad. Venga, deixas un pouco a esta moza e despois a outra, vale? Ponte un poquinho máis tarde. Sí. E vai caindo sempre a palla. As fías quedan todas. O espadela, que é o machete, e o seguinte proceso para obter eso que agora estás tocando, que non rasca, ainda que un pouquinho tal, temos que pasalo polo restrelo, que é isto. Isto é un peine, basicamente, de púas afiadas. Este non está moi ben, xa ten moitos anos, está oxidado e aparte pois están as púas para un lado e para outro e queda moito. Pero basicamente non é este ainda, non é este, porque este ainda non pasou por a tasca e a espadela ainda lle falta poquinho. Este iso foi porque se pasou polo restrelo e esa pendiente de púas que se teñen, de púas que temos aquí. E facíanse, pois bueno, isto chamábase estriga, pero era un feixe xa de liño, digamos, sin palla de ningún tipo, non? Vale. E chegabas ao proceso de obter o fío. O fío, esta é unha das primeiras que se utilizou, unha fía, unha roca. Que ten a fía? Un garozo. O mazurca é completo cando ten bicho, non? Ben, pois a parte de dentro, a mazurca é o garozo. Ben, modelos, é todo isto. Estas son rocas, esta de aquí, e este é outro, que basicamente era un cacho de pau o corpo. Ben, isto foi inicial, conforme foi pasando o tempo, porque isto daba moito traballo, e sinceramente había que exercitar sobre todo moitas máis, pois se decía que era mellor que a fixeran as mulleres, que tiñan máis sensibilidade. Si para escaparse os homes